ánimo tamén de ser rigurosos, como decía o Partido Popular. O Partido Popular, ao Partido Popular foron entregados os pregos o día 18 de abril, o día 20 foi convocada a comisión, o día 24 foi a comisión informativa, o pleno foi o día 27. Podemos discutir aquí con canta anterioridade, hai que facer unha proposta para negociar e despois levarla a unha comisión informativa a un pleno. Podemos debatir ese tipo de cousas, pero todos temos coñecemento que a lei tamén foi aprobada en marzo, co traballo de redacción dos pregos foi un traballo arduo e farragoso que conlevou que o servicio estuese plenamente dedicado á redacción dos mesmos para telos listos durante o mes de maio, porque entendíamos que era unha cuestión urxente para os concellos. Senso de cousas, xa adiantándome aos puntos que veñen a continuación, hoxe o que teremos aquí para aprobar é os últimos 3 modelos ou procedementos de contratación que vamos dar a posibilidade aos concellos de utilizar naquelas obras que están financiadas por Diputación, nos distintos plans, e tamén que poden ser utilizados por os distintos servicios da Casa en calquera das súas áreas. Con respecto ás consideracións que se dicían ao respecto da fórmula matemática, unha fórmula matemática que é nova, que é moito máis transparente que a anterior, que todos os licitadores saben que con 15% de baixa teñen un 70% da puntuación e que a partir de 70% a curva inclínase moito menos e as puntuacións diminúen ao incrementarse a baixa. Con todo iso, entendemos que é unha fórmula considerablemente mellor que a anterior e xa veremos coa súa aplicación ou se realmente pode redundar nesa preocupación que antes que se manifestaba e que é unha preocupación de todos, e miña en particular tamén,